para lembrar a Modesto Fernández Rodríguez, a Elías Alejandro Gonda Alonso, a Manuel Francisco Lijó Pérez, a Manuel Barbosa Durán, a José Rodríguez González, a Felicísimo Antonio Pérez Pérez e a Generoso Valverde Iglesias, a Manuel Avalle Domínguez e a Fidel Leyenda Rodríguez. O que teño aquí é un rexistro de entrada no Concello de Baiona, asinado o día 20 do 10 de 2009. Aos poucos días de que, de unha forma, digamos que sorprendente e de unha forma extraña, no sentido en que uns días antes, aínda poucos días antes, houbera un compromiso, entendino como compromiso, pero parece ser que non o entenderon como compromiso, do alcalde de Baiona, actual alcalde de Baiona, de que a placa que preparáramos para colocar no cemiterio municipal de Baiona non iba a ter ningún problema para facerse, pois negou o permiso para colocar aquela placa no lugar en que todo Baiona sabe que foron soterrados os 9 de Baredo. Todos o sabemos.